Bo día a todos. Coa conta de hoxe é sobre o caso de éxito en rehabilitación. Unha intervención que foi recoñecida nos premios COAG deste pasado sábado co Accessit na categoría de Obras de Rehabilitación Patrimonial e Restauración. Os arquitectos lucenses Daniel Gómez Magide e Adrián López Rancaño vanos falar sobre a transformación da antiga Casa Consistorial de Afonsagrada no Centro Cultural Forges. Bos días aos dous, que nos podes contar sobre esta intervención? Buenos días. Pois, Nada, primeiro agradecer ao COAG que nos invitedes a contar o proxecto. E nada, paso xa a presentar. Vamos facer así un pouco, porque non podemos xuntarnos hoy para facer xuntos a presentación. Entón, Adrián está en Santiago, vamos facer así un pouco a distancia. Entón, bueno, se en algún momento eu vou ser o que pase a presentación, se en algún momento teño escuitado a Adrián dicindo me pasa unha diapositiva ou algo, é por este motivo. E nada, contar un pouco o proceso, porque foi un proceso bastante curioso de como nos cheganos este encargo. E isto empezou finales do 21, principios do ano 22, cando o Concello de Fonsagrada nos encarga unha especie de anteproxecto para buscar un espazo que non estaba moi definido cal iba a ser para expoñer unha colección que Forges, o dibuixante, lle donara tras o seu falecemento. E un pouco por aí nos chegou o encargo. Isto coincidiu tamén con toda a época post-pandemia de axudas dos fondos Next Generation e de temas que tiñan que ver ca eficiencia enerxética. Entón, xuntouse un pouco o encargo ca consecución por parte do Concello de unha subvención destas para poder levar a cabo a rehabilitación e xuntarse un pouco todos estes dous temas. O encargo de canto que se podía facer e canto podía chegar a costar, que a consecución dunha financiación, que ao final en concellos pequenos como este é complicado levar a cabo estas actuacións se non hai unha financiación potente por detrás. Entonces, nada, parece pertinente contar un pouco a relación de Forges con Fonsagrada, porque non todo o mundo o coñece. Forges, o seu pai, Antonio Fraguas Saavedra, foi nativo de Fonsagrada e sempre estuvo moi ligado a Fonsagrada, sobre todo a vida cultural da Fonsagrada. De feito, sempre todos os cartéis das festas, e sempre que había algún acontecemento importante a nivel cultural ou a nivel social, había algunha viñeta de Forges sempre moi reivindicativa, sempre moi do lado de apoiar aos fonsagradinos. Entón, cando faleceu Forges no ano 2018, a familia donou unha pequena parte da súa colección ao Concello da Fonsagrada e había sempre este compromiso e esta voluntad por parte do Concello de crear un espacio expositivo para poder expoñer isto. Coincidiu tamén con que a Casa Consistorial da Fonsagrada no ano 2015 abandonou este edificio, que é o que non nos tocou rehabilitar, porque se fixo unha nova casa consistorial. Entón, bueno, denos estes dous factores, aparecía un sitio pertinente e que podía chegar a ser útil para levar a cabo este espacio expositivo. Entonces, bueno, donara unha pequena parte da colección, a familia sempre estuvo moi implicada no proceso e dende o principio estuvo moi en contacto con eles. De feito, contamos sempre en broma co Concello e tal, que en realidad os clientes para nós eran máis a familia de Forges que o propio Concello. E agora parece ser, a obra rematouse en outubro do ano pasado, están traballando os museógrafos, pero parece ser que van donar incluso máis elementos. Entón, bueno, que a exposición vai a crecer un pouco. Este edificio, paso a contar así rapidamente un pouco a trama de Fonsagrada, que algúns xa coñeceredes, pero algún tema curioso. Este edificio ten moito que ver ca historia de Fonsagrada, porque a capitalidade do Concello de Fonsagrada estaba no 1850, non estaba neste lugar, estaba na Puebla de Burón, que é un lugar que está como a uns 4 kilómetros de distancia. Entón, por temas políticos, nas guerras carlistas, pasou a capitalidade a Fonsagrada e ubicaron o Concello neste lugar, que era unha vivenda unifamiliar
De feito, está nunha trama, bueno, digamos, densa de vivendas de parcelario de pequena escala, etcétera. Ten este tema curioso que para ser unha casa do Concello non ten un espacio un pouco representativo de antes, senón que está como nunha calle estreitiña. Ten que ver con isto, porque a capitalidade cambiou de, de lugar e meteron a casa do Concello pois máis ou menos onde puderon. Entón está nesta trama, que aquí ves un pouco, bueno, onde vos estou señalando agora, que digamos que como a vía histórica de Fonsagrada, que ten unha trama, bueno, de parcelario pequeno, vivenda tradicional, etcétera, sin demasiado valor, no sentido de que non ten gran historia, ten esos 150, 170 anos de historia, como pasou na maior parte deste tipo de concellos e de capitalidades de Concello de Galicia, pois a partir dos anos 60, 70 creceu dunha maneira un pouco descontrolada e empezaron a aparecer todo este tipo de edificacións de máis altura, de construcións con un pouco cun valor máis relativo. Aí ves un pouco o campanario da Casa do Concello, que queda un pouco tamén oculto tras toda esta construción máis decente. Entón, un pouco a historia do edificio ven de aí, non? Ven de que no ano 1850 aproximadamente a capitalidade do Concello pasa a Fonsagrada, o Concello adquire esta vivenda para facer aí o Concello, e ao longo do tempo acontece unha serie de reformas que basicamente van intentando dotar un pouco de representatividade un edificio deste tipo. Entón, bueno, parece un campanario que logo sabes que nos anos 20, anos 30, un equipo de maestros de obra portugueses que anduveron por aí facendo varias reformas, pois fixeron esta intervención na fachada principal, que por isto e sobre todo polo escudo, que é un escudo do ano 1910 máis ou menos, está catalogada, é Vic a fachada. Entón, bueno, a intervención, sobre todo no que ten que ver ca fachada principal, tuvo que ser moi respetuosa con todos os elementos patrimoniais, e que, bueno, que foi sufrindo unha serie de reformas ata chegar a nós no 2015, que é cando se construye a nova Casa do Concello, e este edificio queda abandonado. Hai unha primeira intervención no ano 2018, 2019, máis ou menos, un pouco de urxencia, porque a cuberta estaba en moi mal estado de conservación, estaba entrando auga no interior. Entón, é unha primeira intervención do Concello que se limita a refacer a cuberta e a eliminación de toda a tabiquería interior. Entonces, bueno, está un pouco o lugar no que se atopa, no? A trama urbana, que neste caso sí que é como un parcelario máis de pequenas parcelas, vivendas tradicionais, que algunhas delas foron sufrindo transformacións, outras están en estado de conservación deficiente, pero é un pouco o contexto. Entón, nos atopámonos así o edificio, no? O que decía, o Concello fixo esta primeira reforma que se limitaba a vaciar a distribución interior, a tabiquería interior, e a refacer a cuberta, e atopámola neste estado. Prácticamente quedaban os muros de mampostería, estes elementos estruturais que son os que soportan o campanario, son os pilares de formigón que están soportando o campanario que víamos antes, e uns espacios que vían delimitados basicamente por os muros de mampostería e pouco máis. Nos anos 90 tamén tomamos constancia de que houve outra intervención importante que foi a cubrición de un patio interior que existía na parcela con esta estrutura de metacrilato, de estrutura metálica, o cal facía que algúns espacios interiores, bueno, tuvera moi pouca iluminación, un grado de humedade elevado porque non había ventilación, que, bueno, eran espacios bastante insalubres, aparte de todos os problemas e patologías que había de entradas de auga, de mala conservación, etc. En planta primeira un pouco mismo, solamente tiñamos os espacios delimitados polos propios muros de mampostería, a estrutura do campanario, e esta intervención, que esta sí que é a intervención que se fixo no ano 19, cando se interviu na cuberta,
tamén se creou como especie de forjado de baixo cuberta, cunha estrutura de castaño feita nova. E algúns temas, bueno, máis que cuestionables de como se fixeron esas reformas no ano 19, e algúns temas constructivos curiosos. Esta era a situación. O patio estaba cuberto por esta bóveda de metacrilato, un popurrí de materiales e de reformas que foron facendo ao longo do tempo, con carpinterías de todo tipo, trasdosados de todo tipo, solucións constructivas un pouco que se iban facendo sobre a marcha, que tamén tiveron que ver un pouco ca nosa maneira de abordar o proxecto, ¿no? Intentar entender un pouco como fora crecendo o edificio, como se fora intervindo sobre el, para ver que tiña valor e que non, que merecía a pena conservar e que non, e a partir de aí tamén entender un pouco as lógicas de como poder intervir nel, ¿no? Entonces, estes esquemas son un pouco ficción, no sentido de que teñen un pouco que ver coa realidade, un pouco que ver como nos queremos que se foi desarrollando isto, pero isto partía do que falábamos, unha vivenda original, con os muros de mampostería separados 5 ou 6 metros entre eles, que tuvo uns crecimentos no tempo hacia o patio posterior, que nos anos 20 sí que está datado, documentado, que houve esta intervención de dotalo de representatividade para facer sobre todo a intervención na fachada e no campanario. Nos anos 90 tamén sabemos que houve outra intervención potente que consistía na cubrición deste patio, na aparición de un pequeno forjado neste espazo para poder comunicar a planta primeira con este añadido traseiro. E a nosa intervención, que un pouco resumíase en tres cuestións fundamentales, que era aproveitar os espacios xa xerados polos propios muros de mampostería, que para un pequeno centro cultural con pequenos espacios expositivos parecía que se adaptaban bastante ben. Engadir o mínimo, que neste caso era o mínimo necesario para poder adaptar unha construción deste tipo á normativa de accesibilidade, que era un núcleo de ascensor e aseo e unha escaleira que cumpría a normativa de accesibilidade. É unha intervención potente no patio que consistía en recuperar o patio como un espacio exterior utilizable que ao mesmo tempo permitía que todos estes espazos tuveran unha iluminación e unha ventilación natural e dotalos tanto de temas de salubridade como mellorar a eficiencia enerxética de los espazos. Entonces, nada, agora Adrián vai vos pasar a contar un pouco máis os pormenores da intervención. Bueno, un pouco, eu creo que xa explicadas as estrategias xerais, un pouco que empezamos cando xa tiñamos claro, non? Que a nosa actitude casi va a ser máis de restar e de consolidar que de realmente engadir e de intentar de alguma maneira competir non co que xa existía, senón poñelo en valor, bueno, adaptalo non a este novo programa. O que comezamos foi un pouco a reflexionar sobre como un edificio tamén, non? A hora de rehabilitar pues, un edificio deste tipo, como podíamos adaptar non só para uso que agora mesmo está previsto, sino para que se poida utilizar case de maneira flexible, que poida cambiar co tempo, etc. Entón, a hora de pensar non sobre a habitabilidade, a accesibilidade e a eficiencia enerxética, que son casi os tres eixos bueno, as tres liñas non de traballo que seguimos unha vez bueno, que xa estaba un pouco encaixado o tema, o que comezamos a pensar era como precisamente podíamos organizar pues, estes novos accesos, estes novos dispositivos, por chamalos de alguna maneira, e que o propio programa fora un pouco máis aló de ser un centro expositivo, non? Senón que estes espazos flexibles tamén en relación con outras demandas que había
na propia vila, como que non había espazos pequenos que se puideran eso, ser reservados, por exemplo, pois por pequenos grupos que sí que teñen unha actividade cultural importante, ou incluso tamén un déficit que tiña o propio Concello de albergar unha oficina de turismo, bueno, como programas, ¿no? Ou, programas non, sino actividades que enriquecían o programa e que realmente non estaban contemplados desde o principio, non? Entón, explico isto porque sí que é verdade que foron xurdindo durante o proceso pois moitas necesidades e incluso pois, a familia de Forges, co Concello, fomos falando de como este espazo expositivo podía convivir pois, con todo isto que se iba propoñendo. Non? Entón, nese sentido, unha vez que tiñamos claro pois, que a arquitectura tiña que ser a arquitectura tradicional, non? A arquitectura existente tiña que ser a que organizara un pouco todas estas actividades, pois empezamos a profundizar un pouco en como organizar, sobre todo a nivel de instalacións, nos valeiros que deixaban os muros de mampostería, como comentaba Dani, e aquí eu, bueno, non podo sinalar, pero como ir organizando todo o necesario, non? É dicir, todos os equipamentos, de clima, etc., e que ao mesmo tempo pois puidéramos eso, crear un espazo cambiante e un espazo que ao mellor co paso dos anos pois, o seu propio uso tamén vai cambiando. Non? Entón, nese sentido, esta é a planta baixa, a planta primeira é a que se dedicará integramente á exposición de carácter máis permanente, onde agora mesmo xa hai un equipo de museografía tamén traballando pois, para acabar de definila, pero a planta baixa que é que víamos antes, que é a que está tamén bueno, na que existe esta permeabilidade hacia o patio e que de alguna maneira é a que está, bueno, a que pensamos como un espazo máis urbano, casi como unha prolongación da propia rúa, é a que está chamada un pouco a ir albergando pois, outro tipo de usos que, como dicía, incluso poden ir cambiando co tempo. Por iso tamén agora explicaremosvos, pero a nivel material, pois por iso se tomaron algunhas decisións. Non? Entón, Dani, o casi che pido se podes poñer a sección e casi o explicamos aí. Non? Entón, para falar un pouco máis destes tres eixos, non? A habitabilidade, a accesibilidade e a eficiencia enerxética, creemos que este documento reflicte ben parte bueno, de como se concretaron estes temas. Non? En cuanto á habitabilidade, a apertura do propio patio, de alguma maneira, permitir pues, que a luz e o aire eh, pues, funcione dunha maneira que antes tiña completamente impedida, non? Que estaba completamente obstruída. Creemos que foi a gran casi bueno, proposta para que realmente este espazo fora salubre, se puidera utilizar con todas as, bueno, con todas as prestacións non, que se presupoñen a un edificio, pese a que neste caso levaba décadas non funcionando dunha maneira pois bastante cuestionable. E despois tamén nesa mesma liña existe como unha dualidade non entre a fachada máis urbana, que precisamente está protexida, que foi onde fixamos un traballo casi de consolidación, de mantemento do que había, de reforzo pois, tamén da estrutura do campanario, e, bueno, un pouco da posta en valor tamén desa época modernista que houve na Fonsagrada, e a parte traseira, onde realmente pois xa tivemos moita máis liberdade a hora pois, de crear esta nova fachada, ¿no? Esta nova envolvente que bueno, de alguma maneira pues, ten unha linguaxe completamente diferente. ¿no? E despois, por outra banda, no que ten que ver coa accesibilidade, onde, como víamos na planta, nos esquemas, pois, se intentaron colocar as comunicacións verticales dunha maneira un cumplindo a normativa, por suposto, e da maneira pois, nos espazos menos tamén onde con menos luz, con menos vento e menos habitables do edificio, e que, bueno, de alguna maneira tamén incorporen dentro das limitacións que supón tamén intervir en edificios deste tipo,
pois outro tipo de reflexión sobre a accesibilidade, non? Que neste caso, pois tamén os promotores do proxecto, o propio Concello e tamén todos os agentes implicados pois estaban moi interesados, nós tamén, por suposto, en que a accesibilidade neste tipo de equipamentos pois sexa universal, bueno, que se incorporen outro tipo tamén de dispositivos para alén de suprimir barreiras arquitectónicas. Foi un pouco o que se intentou, que na medida do posible houbera as mínimas trabas, non, para todo o mundo. E probablemente un pouco onde sí que nos intentamos centrar máis foi no terceiro, bueno, gran punto, non, que é a eficiencia enerxética, non? Por un lado, pois incluindo sistemas pasivos, non, de propio deseño, non, desta nova fachada e coa apertura deste patio, pois que xa permita mellorar o comportamento do edificio. Este patio, esta nova fachada, está prácticamente orientada a sur, co cual, pois para nós era unha boa oportunidade tamén nun sitio como na Fonsagrada, que, bueno, aquí agora quedanos algo atrás o plano de situación, non? Pero xustamente esa fachada está aliñada pois con toda a rúa principal de Fonsagrada, que é unha rúa chea de galerías, e que de alguma maneira aquí xa existía tamén unha galería antes, pero queríamos que este fora un pouco o motor da intervención, non? Tanto a nivel eh, climático, non? E a nivel de comportamento enerxético, como tamén a nivel material bueno, e a nivel tamén probablemente pois de bueno, como de referencia, non, deste proxecto. Entón pensamos esta fachada orientada a sur como un captador climático que o que nos permita que se poida tamén controlar, non, no verán, cando a mellor non nos interesa pois captar tanto, pero que na Fonsagrada que está no pico, non, dunha montaña de Lugo, pois realmente a aportación que pode supoñer a captación no inverno pois é moi importante, non? Entón, un pouco todo a intervención pois xirou en torno a este espacio bioclimático, que de alguma maneira nos permitirá captar e despois redistribuir o resto do edificio e redistribuir, perdonade que estou tendo aquí problema coa pantalla, e redistribuílo pois, a través dun recuperador de calor que movera pois, esta enerxía e que consigamos pois, que este edificio teña unha demanda enerxética o máis baixa posible. Non? Entón, bueno, en sentido neste documento tamén queríamos precisamente que a planta primeira, que está relacionada co espazo expositivo que ten estes elementos fixos e despois os sistemas de control solar e tamén de redistribución dese aire, pois podería funcionar así, e a planta baixa, que ese espazo polivalente que vai máis aló do propio programa expositivo, senón que pode ser un espazo que poida utilizar tanto pois, o resto de colectivos e de xente do pobo como o propio outro museo que tamén mostrou desde o seu primeiro momento pois, interese en poñer aí ao mellor pois exposicións temporais, etcétera, pois que fora un elemento máis permeable, non? E que permitira de alguma maneira nesa prolongación da rúa que era o que nos imaginamos, pois que fora un espazo permeable, que no verán ese será un espazo fresco e agradable, pois que se poida case abrir completamente. E bueno, por iso hai esta dualidade entre a planta baixa e a planta primeira. Dani, vouche pedir se podes volver á sección. Sí. Vale, entón, nese sentido, tamén a nivel material, non, que ao final tanto o programa máis urbano na planta baixa como o espazo de exposición na planta primeira, como todas estas estrategias, pensando tamén na mellora do funcionamento do edificio e tamén na reducción do consumo de enerxía, tamén nos levou a intentar utilizar, de alguma maneira, materiais, man de obra e que puidéramos non da zona, non? Tamén non solamente para reducir o impacto non da intervención, sino tamén para facelo económica e técnicamente viable, non? Porque
a Fonsagrada, ao final presenta tamén unhas limitacións a nivel logístico que tiñamos que ter en conta para poder pues facer que isto realmente fora viable. Por iso, un nivel material, además da consolidación do que existe, casi todo o que engadimos, que son prácticamente bueno, o que refacer o forxado de planta primeira e a construción desta nova galería, pois intentamos tamén facelo con materiais de proximidade, non? Entón, a madeira interior, que, bueno, tanto interior como exterior é de castiñeiro, a madeira interior case toda provén dunha serradeiro que está prácticamente a 1 kilómetro aproximadamente 1 kilómetro deste edificio, que é unha cooperativa da vila, que ademais, pois, consume pois, a madeira dos bosques da montaña, da Fonsagrada, e que foi a madeira que utilizamos para o interior, madeira serrada para o forjado de planta primeira, e que tamén, ademais, esta serradeiro, é a que tamén os provee de material a unha industria que está tamén próxima, xa en Asturias, porque Monsagrada está no límite con Asturias, que utiliza tamén tablas da propia Fonsagrada para facer pois, elementos xa industrializados, laminados, que son os que se empregaron no exterior. Entón tamén parte pois, con esta estrategia de reducir o impacto, non? É dicir, a parte de reducir o impacto que este edificio vai ter na fase de uso, é dicir, a enerxía que vai consumir, pues, reducindo a través destes sistemas pasivos e tamén dos novos activos que neste caso non poidemos aínda instalar pois unha instalación fotovoltaica que reducira tamén esta demanda, pero que está previsto, o sea que os sistemas que ahora vamos a explicar que se instalaron, pues que son perfectamente compatibles e que está previsto que se faga próximamente. Pero ademais queríamos reducir o consumo, non, de enerxía, o impacto, o CO2, non, que se fora de alguma maneira liberar estes materiais. Traemos Perdón, Adrián, podrías repetir o último que dixeches? Cortouse o audio ou pasou algo aí? Sí, é que teño aquí o ordenador que me está dando aquí algún problema. Sí, decía que para nós que precisamente Escuitas que regular, sí. Agora? Escoitase mellor. Se escuitas como un pouco baixo. A ver. Que tal? Segue igual. Igual, Dani, segue falando ti un pouco mentras Adri vai arranxando iso. Sigo eu se a recupera. Nada, bueno, traíamos tamén as cifras, porque ao final cando falamos destos temas de aforro enerxético e de reducción de emisións, bueno, estamos un pouco atados polas cifras, e máis neste caso que como contábamos antes, esta financiación está vinculada a unhas axudas de eficiencia enerxética, entón, bueno, hai que poñer sempre as cifras encima da mesa. Son cifras simplemente que son os dos valores que máis se manexan, non? De reducción de enerxía primaria non renovable e emisións de CO2. Neste caso, era moi fácil reducir un porcentaxe potente, porque ali o que había era cero aislamientos, carpinterías con vidros simples, algunhas delas, unha caldeira de gasoil moi un pouco eficiente. Pero bueno, creo que tamén poñeras encima da mesa, non andábamos buscando unha cifra nin intentando chegarnos a algún tipo de certificado, nin Passive House, nin LEED, nin nada. Para a parte desas cifras, creo que é interesante o que contaba antes Adrián, ¿no? Hai outras cousas, outros temas que teñen que ver xa non ca vida útil do edificio, sino co proceso da obra, canto se consume na obra ou canto se consume antes da obra, ¿no? O uso da madeira que xa de por sí capta CO2 e intenta traballar tanto con industria como man de obra local que tamén reduce os desplazamentos e, por tanto, reduce tamén as emisións. Creo que tamén é interesante, non o temos medido, hai certificacións e hai
hai xa ferramentas para medilo, pero bueno, queríamos traer tamén estas cifras porque tiñan que ver tamén moito coa temática da charla. É un pouco, traemos tamén un par de planos de instalación para acabar de contar o que xa estaba avanzando Adri, que por un lado a única forma que tiñamos de introducir algún tipo de elemento pasivo era este patio, esta nova fachada, porque a fachada a rúa principal estaba catalogada, tiñamos pouco marxe de maniobra máis alá de mellorar as carpinterías e mellorar o paquete añadindo illamento. Entón, bueno, entendíamos que si captábamos polo patio e con un recuperador de calor éramos capaces de recircular ese aire quente polo resto do edificio, pois por un lado tiñamos unha serie de ganancias e por outro lado temos unha bomba de calor aire-aire neste caso, porque para un edificio deste tipo, bueno, que se necesita mellor ser capaz de cantar ou enfriar nun período de tempo corto. Pues parecía máis interesante que traballar con aire-auga, con chan radiante ou outro tipo de elementos. E como estaba apuntando Adrián, non o pudemos facer nesta intervención por falta de orzamento, pero está previsto a instalación de paneis solares de forma que sean capaces de abastecer estas dúas máquinas e que o edificio máis ou menos pudera chegar a ser autosuficiente. No modelo teórico si autosuficiente, habría que verlo na posta en obra si chegaría a serlo. Entonces, un pouco os sistemas son estes. Isto todo tópase neste baixo cuberta que se xerara nesa intervención que contábamos no ano 19. Entón, podíamos ocultalo por aí. E logo os equipos, os fan coils, que sí que se atopan distribuídos por todos os espazos, tentamos, claro, este é un tema de o que nos enfrentamos sempre nos proxectos e cada vez as instalacións ocupan máis e hai que intentar tamén dar unha resposta como ocultalas ou como mostralas, pero dunha maneira bueno, que non enturben os espazos. Entón, bueno, sempre aproveitamos estos espesores dos muros de mampostería e outros espazos onde podemos ocultar muebles ou temas que nos permiten tanto ocultar instalacións como xerar espacios de almacenaxe, etc., que logo veremos máis adiante como se plantearon. Non sei se vou voltar aí, Adri, se xa... Sí, bueno, si me oídes ben. Sí, ahora sí. Vale. Nada, bueno, si queres contar isto. Sí. Sí, e despois, por outro lado, tamén neste proceso que tamén antes como que introducía Daniel, non? Porque para nós, a parte non do resultado e da propia construción, non? Para nós isto foi un proceso bueno, enriquecedor, non? En moitos sentidos, non? E precisamente un deles foi intentando tamén coa veciñanza, non? Da Fonsagrada, un sitio onde hai, pois, agora mesmo bueno, necesidades, ou había necesidades que nos transmitían, bueno, que lle transmitían ao Concello, a propia veciñanza e inquedanzas tamén, non? Sobre a rehabilitación deste edificio, que de alguma maneira foi un edificio emblemático durante moitos anos, foi como, bueno, un dos edificios tamén ademais símbolo, pois tamén da veciñanza para moitas reivindicacións, etc. O que queríamos era integrar dentro do posible bueno, pues a participación cidadá e un pouco xa cos mesmos criterios, non? Como non sabíamos tamén se realmente isto se ia a construir ou non, o que sí que queríamos era facer unha intervención durante a redacción do propio proxecto para poder, de alguma maneira, incorporar tamén pues isto, a participación de xente que coñecía moi ben este edificio que nos permitiu tamén entendelo e facelo cos mesmos criterios de non xerar pois tampouco nin un gasto innecesario, nin producir materiais que despois o mellor pois non terían outro uso, etc. Non? Entón, isto máis que nada a nivel de anécdota, o Concello que tiña pois, un material tamén acopiado para facer unha obra noutro lugar,
bueno, pareceulle ben, o de intentar de alguma maneira habitar ese espazo cando aínda non estaban todas as decisións tomadas para pues explicalo, para debatir, bueno, a través da propia experiencia de rehabitalo, pois poder acabar de definir o seu futuro, non? Entón, bueno, está aquí o que fixemos foi con os bloques de formigón, que era o que tiñamos dispoñible, que despois se recolleron, se volveron aos palets e xa os trasladaron ao seu destino final, pois montouse este acto, non? Tamén pois, dispoñendo estes bloques de maneira segura, pero de diferente forma, pois construíuse este espazo expositivo de divulgación do propio proxecto no punto en que estaba e tamén casi de recollida de material, non? Porque Forges, aparte da súa produción e da donación que iba a facer a familia, pois tamén tiña esa parte ligada coa propia Fonsagrada bueno, ao final, pois tamén foi unha maneira de chegar a xente e de facer bueno, que a propia cidadanía, de alguma maneira, pois que tamén sentira que este novo uso que iba a ter ou que esta rehabilitación pois que podía integrar parte do seu coñecemento. Entón, bueno, así tamén nos sirve un pouco, non? A hora serviu, pois a hora de explicarlle tanto ao Concello como tamén nas sesións que fixemos para explicar o proxecto, pois un pouco cales eran os bueno, o que había que de alguma maneira poñer en valor e todo aquilo que fora aparecendo, como esta cúpula de policarbonato, etcétera, que, bueno, que o mellor a súa eliminación en sí pois xa era tamén unha oportunidade, non? E, bueno, simplemente eso como curioso e como anécdota, pois simplemente con eses bloques e con uns imáns e uns tornillos, pois foi co que se montou todo isto. Claro, aquí o orzamento era de 0 euros, entonces, bueno, entre o que nos donaron e uns imanes que compramos nun todo a 100, pois conseguimos montar isto. Nada, ahora vou pasar a enseñar fotos de obra. Hai un pouco de todo, fotos feitas por nós, fotos que nos pasaron, fotos non a calidade das fotos podemos imaginar, pero, bueno, para ir contando o proceso constructivo, ir contando temas que apareceron en obra, ir contando, bueno, o que xa vimos contando, pois acabar de ensinalo. Esta foto foi como o segundo día de obra e foi como que xa está. O sea, todo o que nos queríamos facer que era recuperar o patio, meter luz e tal, que unha vez quitaron isto xa se empezaba a ver e xa cobraba sentido. Aparte de ver un día de sol, a luz empezaba a entrar hasta o fondo dos espazos. Era como que empezaba a cobrar sentido. Os veciños que tiñamos non eran moi agradables, porque, bueno, detrás había un edificio destos que víamos antes de baixo máis 5 no medio do casco histórico, medianeiras un pouco sin rematar, etcétera, pero, bueno, fomos conseguindo convencelos de unha maneira ou outra para poder, polo menos, crear dentro do patio un espazo uniforme. E o tema das vigas que xa existían, que en proxecto tiñamos a idea de conservalas, pero unha vez as descubrimos, en vigas de castaño, unha vez as descubrimos casi todas, un 90%, tiñan as cabezas moi danadas por temas de humidade, etc. Bueno, ao final decidiuse non seguir adiante ca idea de recuperalas. Bueno, como tiñamos esta facilidade de ter un aserradoiro ao lado que nos podía ter unhas vigas exactamente iguais e por un precio bastante económico, pois decidimos prescindir desta idea e toda esta nova estrutura de forjado facela con viga nova. Entón, bueno, fases de demolición, as vigas que se acopiaron no seu momento pensando poder reutilizalas para calquera outra cousa na obra, ao final non se fixo. O que pasa é que, bueno, o bon de traballar para un concello, máis para un concello pequeno, que ten obras relativamente similares, e que enseguida aparece un traballador do concello e a
atopa outro sitio para usarse. Entonces, ao final, estas cousas non se desperdiciaron, tuveron outros usos. E o patio, de novo, a ver se abriu, demoleuse un forjado que había aquí, que comentábamos antes, que se fixera tamén nos anos 90 para poder recuperar a liña de fachada original. Claro, tiñamos que convivir con unha reforma que xa se fixera no ano 19 con elementos estruturais, elementos pouco cuestionables, con un momento que tiñamos apuntalada o 50% da cuberta. E, bueno, algún momento así un pouco de tensión. Tuvemos que abrir un hueco tamén, un destos muros de mampostería para, unha vez recuperábamos a liña de fachada original, poder conectar interiormente ese espacio central co engadido que daba ao patio e a madeira, no? Que ao final isto decidir utilizar madeira serrada de castaño, cos problemas que teñen este tipo de madeiras, porque, bueno, sempre se colocan en verde na obra, entón vai secando na obra, aparecen movimentos un pouco indesexados. De momento parece que non provocou ningún, fai pouco que se colocou, pero que non está dando problemas. Tuve moito cuidado con isto nas xuntas, nos encontros, de intentar que permitir certos movimentos. E nada, algún tema curioso de obra que, bueno, a tecnoloxía da madeira avanzou moito, e coincidiu que nós tamén nos estábamos especializando un pouco no uso da madeira mentre facíamos esta obra. Entonces, bueno, podese combinar o traballo dun aserradoiro totalmente tradicional que solamente serra vigas con un traballo en control numérico que che fai outra empresa por aí para temas moi puntuais. Neste caso había que facer un durmiente para que apoyaran as vigas porque nunha zona non se podía encastrar na propio muro de mampostería. Entonces, bueno, unha viga serrada con un traballo en CNC de control numérico para facer estes rebaixes do durmiente e podes combinar perfectamente e podes facer moitas cousas ca tecnoloxía da madeira que avanzou moito, non? Entón, así conseguíamos facer este apoio moito máis sinxelo e con os tirafondos cruzados poder apoiar esas vigas. Algún tema, algún pequeno lujo que nos demos, non lujo, pero como xa houbera esta intervención sobre a cuberta, claro, tamén nos daba pouco, facía 2 anos que colocaran isto, dábanos un pouco de lástima meterlle moita má cuberta, aparte de que tampouco tiñamos un orzamento para facelo. Pero, bueno, sí que houve un espazo encima da escaleira no que nos permitimos desmontar esta estrutura de baixo cuberta para gañar aí un pouco máis de altura. Coincidía ademais cun espacio no que había unha entrada de luz por un lucernario. Entonces, bueno, foi un pouco a única intervención que fixemos nese baixo cuberta, aparte de protexer todo, porque a nivel cálculo de incendios non nos cumplían as seccións de madeira que había, entón non nos podíamos deixar vistas, tuvemos que protexelas todas. Na fachada principal, o que falábamos antes, o único que se fixo foi un traballo sobre as carpinterías, un trasdosado interior para ser capaces de mellorar o elemento térmico. Fíxose, bueno, picouse, mellorouse todo o paquete de planta baixa con unhas gravas, unha lámina impermeable, engadindo illamento e un acabado en formigón pulido. Tuvo especial cuidado, bueno, co tema das xuntas, facelas sempre coincidiran cos muros de mampostería ou con algunha divisoria que permitira que quedaran ocultas. Bueno, temas que aparecen en obra, así un pouco simpáticos, o tema das carpinterías da fachada principal, non? Porque intentamos manter as existentes, porque estaban en bastante bon estado de conservación, aparte de porque patrimonio de non ser así mandaríanos replicalas exactamente como eran. Entón, o único que se fixo foi un traballo de carpintería, de conseguir meter un vidrio dun espesor un pouco maior para poder ter unha cámara dos vídeos un pouco potentes, traballando cos junquillos, e conseguir, por o tema da estanqueidade, engadir un par de gomas en todo o perímetro da carpintería, tamén para mellorar un pouco as prestacións destas carpinterías nese
nese sentido. Entón, bueno, son as carpinterías orixinais, lijáronse, pintáronse, fixo este traballo cos vidros e cas gomas e colocáronse. Eso en cuanto á fachada principal. En cuanto á fachada traseira, e que se fixo un traballo bastante máis específico. E, como comentaba antes Adrián, é toda unha estrutura de pilares e montantes de madeira laminada de castaño que, bueno, non podemos asegurar ao 100%, pero nos gusta esta idea de que, bueno, a madeira que se aserraba en Fonsagrada neste serradoiro, a tabla, que moita dela le envían a Xierolán, a esta empresa para facer viga laminada, pois, bueno, que volveu outra vez en forma de viga laminada. Decidimos utilizar o castaño, non outra especie, unha conífera, por temas tamén de durabilidade. Esa fachada está bastante exposta tanto as inclemencias como ao sol. Entón, bueno, estes ciclos humedade e sol son os que a madeira os afecta moito, e o castaño, por tema de propiedades intrínsecas do castaño, bueno, garantizábanos un pouco máis de durabilidade. Entonces, fíxose, bueno, un estudio bastante específico da fachada, xa non só a nivel estrutural, sino tamén a nivel como funcionaba esa fachada como captador solar e como elemento pasivo. E nada, chegaron as vigas xa cos herrajes preparados e deixáronse previstos no formigón estas esperas para colocar a fachada, e nun día montaron a fachadiña. O sea, unha estrutura moi sencilla de pilares e montantes que, por un lado, permitíanos isto, por outro lado, permitíanos, bueno, homogeneizar un pouco a imagen dese patio que estaba xa suficientemente recargada de elementos, e todo o que nos pudiéramos tranquilizar queríamos que era con 20. Un pouco fotos do proceso constructivo. A fachada superpoñíase por diante, como a cuberta xa estaba executada, superpoñíase un pouco por diante da liña de cuberta, o que nos, bueno, trouxo certos problemas a hora de resolver a evacuación de augas, etc., porque eu facerei uns canalóns un pouco a medida. Outros temas constructivos da obra, como a escaleira, que se decidiu resolver con esta bancada de formigón e logo con unha estructuriña moi sencilla tamén de madeira, toda ela revestida xa para xerar o pasamans. Entón, isto non. Traballo moi vou dicir, non, se me escuitan os constructores, de andar por casa, porque ao final tamén o taller deles estaba a 1 kilómetro da obra. Entón era un pouco, vamos ao taller, medimos, volvemos, colocamos a pieza. Bueno, para nós foi moi agradable porque era como moi sencillo todo, non? O sea, se había algo que non encaixaba, pois íamos ao taller, recortábamos, suplementábamos. Era como bastante sencillo o proceso nese sentido. Más temas de esto de trasdosados interiores, como se intentaron aproveitar xa os huecos existentes para poder meter toda a luz posible ao interior, tamén para captar nestes outros espacios interiores. Esta outra traigo non polo electricista, que estaba aí algo enfadado ese día, sino polo que falábamos antes das máquinas, non? Ao final, todas estas instalacións, os fancollos, que había un por sala, bueno, hai que darles unha solución. Entonces, tiñamos todos estes espesores que xeraban os propios muros de mampostería de 80-90 centímetros, que nos permitían escondelos aí, crear unha especie de mobiliario que, por un lado, escondía as máquinas, nos permitían crear unhas hornacinas para expoñer cousas, e tamén nos permitían crear espacios de almacenamento, que ao final non tiñamos moito onde guardar cousas, ese tipo de usos para folletos, etc. Pois E reconstruindo un pouco tamén o que era a traza dos antigos muros, non? Porque nas intervencións que lle foron facendo, por exemplo, víamos antes nos esquemas cando colocaron a escaleira, cando se converteu esta casa na casa do Concello, foron eliminando partes dos muros, non? Entón tamén parte da recuperación desta tipoloxía orixinal, pois levounos a colocar neses espazos onde antes había un muro, pois este mobiliario que alberga as instalacións e outro tipo de almacenamento, espazos positivos e tal que comentaba ahora Dani. sí, máis temas de obra é importante porque, claro, esta obra fixose en 5 meses por temas tamén de prazos de financiación, etc. Entonces, bueno,
foi un pouco manga por hombro, como os podedes imaginar, pero bueno, temos xa cando xa estaban montando as carpinterías da fachada traseira, as de arriba, como comentábamos antes, son fijas, e simplemente teñen esta función de captar a posibilidade tamén bueno, de protexerse en épocas de verán, e as de abaixo, que sí que abren hacia o exterior, con esta idea de poder comunicar ese espacio interior e que en momentos que o clima o permita, que utilice todo como un espacio único. Estas carpinterías, que tamén se elaboraron ali no propio taller do carpinteiro ali en Fonsagrada, nada, cun CNC que nos permitía con perfil ir xogando con espesores, con avistelamentos son vendas que realmente teñen propiedades bastante boas a nivel de comportamento enerxético e que fixeron tamén ali a 1 kilómetro de obra, sen fai falta ir buscalas a ningún outro sitio. Temas de obra, de acabados interiores, intentouse facer tamén todo como en madeira, bueno, por un tema de vontade de sostenibilidade, pero tamén por un tema de disponibilidade. Al final, tiñamos un bon carpinteiro que estaba respondendo e tiñamos unha empresa que nos podía abastecer, entonces tiramos de aí na medida do posible. Os pavimentos de planta primeira, cando estaban ali acopiados para adquirir a humidade adecuada para colocalos, e xa fotos casi de final de obra, coa fachada montada, todos estes temas de revestimentos interiores que se intentaron na medida do posible ocultar os accesos, o sea, panelar de alguma maneira os accesos aos baños, a porta do ascensor, os accesos aos almacéns, para quedar todo como o máis limpo posible. E o que vos comentábamos antes deste mobiliario que nos permitía resolver moitas cousas. Permitíanos esconder estas correderas que son as que dividen os espacios das salas expositivas, permitíanos crear hornacinas para expoñer cousas, e permitíanos esconder as máquinas que de algún xeito, bueno, todo o que non queríamos que quedara moi á vista, pois poder metelo aí detrás, bueno, con este espesor dos muros tamén recrear a traza original dos muros de mampostería. Logo, unha decisión que se tomou en obra que ten que ver un pouco con uso e ten que ver tamén un pouco con outras cousas bueno, todos os paramentos verticais ben fora a pedra, ben fora os panelados de madeira ou ben fora os acabados dos tradosados, uniformalos e pintalos de branco por un tema de tamén deixar o espazo expositivo o máis neutro posible para que agora os museógrafos poden traballar ca maior liberdade posible. Isto tamén nos permitía, sobre todo en planta baixa, bueno, aumentar un pouco a luminosidade nos espazos así un pouco máis oscuros, e bueno, eu creo que ao final non quedou mal de todo. E aí, pois, un pouco unhas rejillas que tamén nos inventamos en obra para que as máquinas de aire poidan funcionar. E estas últimas traíamolas tamén un pouco a modo de cousas que aprendimos nesta obra. Claro, o castaño, o que lle dá a protección natural frente aos axentes externos e a durabilidade son os taninos que ten a súa composición. E isto tamén pode chegar a causar un pouco problemas constructivos, porque os taninos, bueno, en presenza de humedade, cando non se traballa con herrajes de acero inoxidable, pois aparecen. Non causan ningún problema, con un pouco de auga oxigenada avance, comprobámoslo, pero bueno, aparecen, manchan, e hai que ter un pouco de cuidado con eso, porque, bueno, poden crear efectos un pouco indeseados. E agora nada, traemos un pouco as fotos finales da obra para pasarlas rápido e ver como quedou. Que, bueno, eu creo que un pouco estas fotos agora, xusto antes de entrar, que falábamos, non? Un pouco como concluir todo o que vos acabamos de contar, non? Agora co resultado final. Prácticamente para nós o gran, como decía antes, a gran aprendizaxe foi o proceso, non? E como
recuperar este edificio, frenar o seu estado bueno, de degradación, que agora xa levaba máis de 10 anos, que se estaba como agudizando, e de alguma maneira como, ademais de perpetualo no tempo, recuperar este edificio pois, importante para toda a vila, e como facelo dunha maneira que fora flexible, non? Que teña o equipamento necesario, que sexa habitable, que sexa o máis eficiente posible, pero que de alguma maneira poida pasar no futuro ou poida absorber ou poida adaptarse pois, aos cambios todos que poidan vir, non? Por iso casi eh, que para nós estas fotos que aínda non teñen pois, o mobiliario, nin está habitado, nin teñen a exposición xa montada, etc. Pero casi que para nós é o estado no que queríamos casi deixar o edificio, non? Que a partir de agora pois tamén co dimensionamento da propia estrutura do forjado de planta primeira que ten un dimensionado pois, para unha bueno, para un uso de pública concurrencia, etc., pois que este edificio quedara preparado de alguma maneira para resistir o tempo, pero tamén para pois, ser utilizado como casi, bueno, como vaya sendo necesario, ¿no? Casi como que Hai, quede como nun estado casi desprogramado, por así decirlo. hai un tema como eso que avanzaba Adrián, que non comentamos antes, pero que eu creo que é importante, que ten que ver coa motivación desta charla, é que en algún momento estuve encima da mesa non utilizar este espazo para albergar a exposición, sino crear un edificio novo. A esta reflexión en torno a que genera máis gasto, ¿no? Crear un edificio novo e deixar este no estado de abandono ou rehabilitar este. Ao final, a rehabilitación do patrimonio construído tamén de por sí xa é un acto de sostenibilidade en sí mismo, no sentido de que xera máis gasto mellor abandonalo que rehabilitalo, ¿no? Entón, por aí tamén fixamos un pouco de forza na medida que puidemos para nos tiña máis sentido que a exposición se fixera aquí. Entón, tamén precisamente, pois para facelo o máis flexible posible, a diferenciación no, entre a planta baixa, pois que ten os materiais de un pavimento máis duro, por así dicilo, tamén xustamente esta fachada que é adxacente ao camiño primitivo, que é dicir, pasa un fluxo de pues, continuo de visitantes, de persoas, non? Que tamén pues, quer decir que a menos de medio kilómetro está o camiño pues, que a xente pues, chega pues, ahora invento, non? Pero eu sei, coas botas sucias, co que sean, pues, que poidan habitalo, vivilo, pero sen que teña pues, unha, unha incidencia máis pues, aló, non? Que se poida lavar fácil, que sexa facilmente eh, manexable a situación e que na planta 1, pois que xa coa madeira, co pavimento de madeira, etc., porque xa xa outro tipo de programa. Sí, bueno, hai aquí alguna cousa que non comentamos tamén co tema da iluminación, que, bueno, o criterio sempre foi o de que intentar que pasaba máis desapercibida posible e intentar ocultala onde menos perturbase un pouco os espazos. Entonces, bueno, por aí vai un pouco a cuestión de iluminación. Bueno, vou pasando fotos, non? Se hai alguna cousa... Sí. Bueno, moitísimas gracias por compartir a vosa experiencia e o proceso. Pareceme moi interesante o tema de xerar unha exposición previa antes de comezar a reforma. Bueno, non sei se alguén quere comentar ou preguntarles algo agora mentras están pasando as fotos do resultado da obra, que quedou genial. É unha pena que na propia gala dos COAG non se mencionasen os Accessit, pero bueno, o tempo era o que era. Este é o tema, a cuestión aquela que falábamos antes, ¿no? De conseguir rescatar aquí esa doble altura. Bueno, parecíamos un sitio encima da escaleira e aproveitamos a entrada de luz que podía ser interesante. E aquí o mesmo, conseguir como esta estrutura que tiña certo interés a nivel formal, conseguir conservala, protexela un pouco na medida posible a nivel incendios, porque os dimensionados non acababan de dar eh, para o uso ao que se plantexaba,
este espacio captador con esta circulación de aire que nos permite que o que se capte aquí poder repartirlo polo resto de estancias do edificio, de alguma maneira, bueno, combinar unha estrategia pasiva con unha estrategia activa e poder recircular o aire polo edificio. Eu creo que estos son todos que íamos contar, ¿no? Non sei se alguén se quere animar a facer algunha pregunta. Se non, igual comezo eu. Que tal traballar cando ves unha estrutura que está bueno, tan tocada con parches como ese pilar que ensinachedes ao comezo, que está recheo de ladrillos? Eso non dá unha certa inseguridade cando actúas neste patrimonio histórico? Totalmente. De feito, houve algún momento no que tiñamos apuntalado eso, tiñamos apuntalado o campanario, a cuberta, esa zona onde estaba ese pilar así un pouco tocado. Bueno, e tuvemos sorte de que, claro, ali hai moita xente da construcción que está moi acostumbrada a traballar a pedra e a traballar neste tipo de construccións. Entón, Sí. bueno, eles estaban moi seguros e non hasta certo punto fiámonos deles. Pero sí, o sea, dá un pouco de vértigo ás veces. Bueno, tomamos todas as cautelas posibles, evidentemente, e reforzamos todo na medida do posible, pero sí, houve algún momento un pouco crítico da obra, sobre todo cando había que abrir aquel hueco en planta baixa, de abrimos ou non o abrimos. O deixamos de ser. Sí. Recordo unha clase de Valcárcel na que estaba falando sobre os muros de cantería, que decía que andar neles, que ao final era unha cuestión de sorte, de que ti sabes o que queres facer, pero que se poida ou non, pois xa depende do muro, que tira unha moeda. Pero bueno. Sí, no, de Sí. feito, no caso dese pilar que víamos, que, bueno, neste caso era un pilar que, precisamente por como se foi transformando, non, todo o edificio, esas fases que foron aparecendo, que realmente era casi autoportante, é dicir, non estaba sostendo nada, non, non estaba recibindo ningunha carga. Pero, claro, o momento, non, de comezar realmente a desvestir, non, toda a estrutura e a topar bueno, pues estas sorpresas, non, de alguma maneira, pues sí que fan parar, avanzar e incluso cambiar, o sea, para avanzar, cambiar pois parte do que había previsto, non? Que tamén moitos temas que tiñamos previsto, pues ao final foron evolucionando, algúns creemos que para mellor, pero bueno, de feito é bastante un episodio bastante coñecido non deste edificio era que precisamente nun momento pois que houbera unha especie de reivindicación veciñal que había que todo o mundo recorda que a planta primeira estaba completamente ateigada de persoas, non? E vendo a estrutura do forjado, non? Unha vez que tamén se eliminaron os teitos, casi que o sorprendente era que non que naquele momento pues, que non houbera tido outro tipo de problemas, non? Que non colapsara todo. Pero bueno. Nesto hai como, claro, neste tipo de intervencións, e tendo en conta que son obra pública, moi complicado se non hai a veces un constructor comprensivo como lidiar estos cambios que evidentemente non podes prever no proxecto moitas cousas que pasan unha vez destapas todo, non? Entón, se non hai un constructor un pouco comprensivo e que vexa que, bueno, que na rehabilitación estas cousas pasan e que aparecen imprevistos que non se tiñan en conta en proxecto, pois, ao final aí hai dous mundos que chocan un pouco, que ao final non podes prever estas cousas que ao mellor, non sei, pasou nesta obra, quitamos o forjado, había un pilar metálico que fixeran para aguantar a cuberta, estaba no aire, non estaba Uf. non estaba apoiando en ningún lado, entón, houve que movelo, reforzar, Sí. apuntalar, bueno, E ao mellor outra xente con moito máis percorrido pois pode afrontar, ¿no? Algún tipo de decisións pois de outra maneira, non? Para nós, cando nos atopábamos este tipo de temas, pois intentamos afrontalos sobre todo coa maior responsabilidade, non? En primeiro lugar, pois sempre garantindo a seguridade e parando e intentando pois, tomar as mellores decisións, tamén asesorándonos e bueno, e avanzando así e cambiando todo aquilo que facía falta.
Temos no chat un comentario de Miguel González Conde. Gracias por ensinar todo o voso traballo. Quería preguntar sobre a previsión de durabilidade e mantemento das carpinterías de madeira, sobre todo as que están en contacto co chan no patio onde hai moita salpicadura e capilaridade. Gracias. Sí, de feito, ese é un dos puntos críticos desa Sí. fachada. En proxecto estaba prevista que unha chapiña, no? que a cara inferior deso foi recuberta, o sea, acabarase poñendo, porque xa agora empeza a ver. Sí que é verdade que non é un patio moi pequeno, non? Ten bastante bons pendientes, non acumula moita auga aí, pero sí que se van sufrir, van sufrir. Unha pregunta, ao final como resolvechedes nese patio a parte do patio que está aberta e que se ve ese baixo máis 5 do veciño? Que eso non sei como acabou. E de momento acabou con unha jardinera que intentemos Que creza, non? que creza o máximo posible. Sí, Claro, que sí, aí sí. non tiñamos O sea, vale. conseguimos, non sei se vian algunha foto, mellor se viran unha foto por aí, conseguimos que esa medianera que estaba aí un pouco a fondo, que esa medianera que estaba en ladrillo e tal, que, bueno, poder adecentala un pouco, abaixo hai unha jardinera que se prevé que está plantada xa, que se prevé que eso medre, pero claro, de aí para arriba, que xa non somos nosos... Xa, que por certo parece moi acertada ao pintar todo de, bueno, case todo de branco. A verdad que sí que conseguides o objetivo de ese tono de neutralidade. Bueno, non sei se alguén máis se quere animar ou se queredes comentar vos mesmos algunha cousa. Se non, é a unha case de 10. Aquí, como que Bueno, eu nada. quería comentar efectivamente coa pregunta anterior que ese é un punto que a nós tamén nos preocupa, non? É dicir, a madeira, non? A propia elección xa do castaño en sí, pois xa tamén aparte de por ser un material que se traballa moito na Fonsagrada, que bueno, que estémolo a Serradeiro ao lado, que o coñecemos tamén prácticamente de toda a vida, non? De vivir ali, de toda a arquitectura tradicional, etc. Efectivamente, pues esta fachada traseira é o gran reto é o mantemento, non? É realmente a durabilidade e que realmente sexa non, pues tamén igual que antes falaba da responsabilidade en cuanto ao tema estrutural, pues tamén a responsabilidade que temos como arquitectos para construir non, pues, edificios, non? Neste caso, rehabilitar este edificio e que isto realmente perdure. Entón, as carpinterías tamén pues, asesorándonos e intentando eh, pues, prescribir a mellor solución en canto á súa durabilidade, o que probablemente, como decía Daniel, eh, pues teremos que implementar o que estaba prescrito no proxecto, que de feito eh, agora mesmo bueno, xa se fará, non? O de incluir ese elemento metálico que realmente acabe de separar a carpintería do chan, que xa existe pero poñerlle outro de reforzo. Vale. Pois moitas gracias. Non sei, algunha pregunta? Bueno, parece que a xente non está moi animada a preguntar. Pois vou vos dar a enhorabuena pola obra e por compartir o voso tempo. Moitísimas gracias e espero vervos pronto. Pola nosa parte, grazas pola invitación. Disculpade por os problemas e un pouco de estar a distancia, que a veces é un pouco complicado tal, pero bueno. Nada. Sí, por os problemas técnicos aquí xusto na cidade histórica de Santiago están traballando na fibra e vai e ben agora mesmo. Bo día a todos. Grazas.